Hoxe o tradicional é vir no derradeiro sábado de xaneiro en romería e facer diante da ermita unha boa caldeirada de peixe. Pois a caldeirada de bacalao é a máis típica que hai por marinismo, para a xente, para a casa e todo, que é máis barato, por que sea. O bacalao hai que botar o remollo o día antes, para a caldeirada. Entón cócese patacas e bacalao con unha cebola ou dúas todo xunto. A estar cocidos escúrrese auga. Apártase unha pouquinha de auga para facer unha salsa. Fais o sofrito. Majas 2 ou 3 dentes de allo, fritas ben o allo, e depois botas aquela salsa. E naquela salsa, que se lle botou ali para que non se queime o pimentón, botas o pimento. E depois botas por riba o bacalao. Esa é unha caldeirada de bacalao. Agora, hai bacalao, hai de merluza, hai de badexo, hai de toda a clase de peixe para facer caldeirada, non? A de peixe fresco, cando están as patacas a punto de cocerse, co mesmo que leva o bacalao, pois botas o pescado, o peixe, botas a merluza, faz o sofrito, faz a maniobra o mesmo, que é outro. Botas o sofrito está feito, por arriba está feita. Seguindo polo camiño, temos unha boa imaxe de Cariño. O pobo non ten moitos anos. No seu pulo está moi vencellado a pedra. Unha rúa separa ámbolos dous. Dunha banda, casas de a pedra. Doutra banda, as casas de Cariño. Segundo a lenda, Cariño tiña hai anos un só habitante, un home e as súas 10 fillas, fermosas e traballadoras, propias dun conto. Esas 10 fillas saían o mar co pai e contan cun día apareceron 13 náufragos, viñan collidos nos restos do barco medio mortos. Elas os recolleron e os curaron. Logo, surdiu o amor. 10 para 13. De xeito que fixeron un sorteo. Daquela 3 saíron para casa. Logo, cando lles preguntaban de onde viñan, contestaban: da vila do Cariño. E de tal, tal. Esta é a lonxa. Todo movimento, moita cor, vermellos, azuis, brancos, os barcos amarrados ao mesmo pé da lonxa e os homes que traballan a xiña. Collen as caixas das bodegas dos barcos, caixas e máis caixas de peixe que ben estibadiño chegan a levar ata os 16 quilos. Peixe fresquiño, que hai pouco andaba polo mar. Este é o peixe do Pincho,